Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega. Son as 12 e, máis menos, aproximadamente. Xa sabedes agora que, vale, porque os móviles, por exemplo, cando un está na cama, agora teñen reloxo todos. Eu teño un amigo que vou contar unha anécdota. O mellor é un pouco anticlimática, o mellor. Estás na tua casa, Estás con moita nostalgia últimamente. Sí, pero pola idade que teño xa, cando díxome un amigo meu que cando dobras a tua idade e xa ves que non sacas contas é cando te pon nostálxico. Eu estou xa nese punto da miña vida. Pero varios. Que non quero tampouco enredar, pero digo que tiña un amigo porque polo que sexa tiña un reloxo Casio. Bueno, para os millennials, etc. Pois buscade. No, que levas outra vez. Levas outra, volveu. Deu a volta volveu, o millennialismo. Vai chegar e volve de novo. O que non volveu foi o reloxo Transformer, que o había. Ese tamén o había, pero agora, déxame contar a anécdota, porque senón logo di a xente que te enrollas moito. Estou nostálxico. Claro, bueno, porque tú tamén tes unha idade, incluso maior que a miña un pouco. Bueno, igual. Total, que tiña un amigo que tiña o reloxo Casio, que agora volve, e resulta que el dicía pola noite dáballe a luz para asegurarse de que non quedara cego. E facía, isto non é unha anécdota que conto de verdade, a cousa que tiña el, entón sempre lle daba luz por se acaso, entón non cheguei a iso, pero vamos, que estou un pouco nostálxico, non sei por que viña esta anécdota, pero de todos os xeitos o que é inapelable é que hoxe é decembro e por fin é luns, amigos. ¡Vamos ahí! ¡Bravo! ¡Así sí! Claro que sí. Luns, toda a semana esperando luns, a ver se chega, e xa chegou, aparte luns de ponte. Este luns, porque 7 de decembro, estamos moita xente vai de ponte, e outra xente que ten que traballar, pois dirá de ponte a xente que estea de ponte. Pero non quero tampouco comezar o programa oficialmente sen dar dúas novas que xa comentamos en redes que había que dar hoxe. A primeira é oficial, amigos e amigas. Xa ten que ser importante para comezar o programa con esta nova, É Carlos. que é importantísimo. Porque tú a escaleta non a perdes. Eu respecto, sabes, a escaleta, pero vamos, palmo a palmo. Neva. O que está escrito, iso sempre se respecta. Digo que, amigos e amigas, é oficial porque o día 31 de decembro. Sí. Se viene. Uf, que presión. As 8:30 da tarde. Hai que vexo, estou non vendo bien. Eu sin que digas nada máis podo algo algo vai correr. Ata as 11:30 da noite. En pixama. O sea, 3 horas. 3 horas de radio ininterrompidas. Non pode ser. Co especial de fin de ano do Como que non, amigos. ¡Bravo! En pijama. Oh yeah! A festa do pixama máis grande da historia da Radio Galega, posiblemente porque nunca houbo unha festa do pixama na Radio Galega. Que esperemos que sexa a primeira de moitas. A primeira de moitas, por que non? Sí. Por que non dicilo? É que este ano ademais todo partiu aquí, como sempre pasan neste programa as cousas, por un comentario de Lucía Rodríguez que dixo: eu se paso un fin de ano, pero ten que ser na casa en pixama. Dito feito, como os teus desexos son os de imos facer. Recollemos a luva. Claro que sí. Imos facelo con dous convidados de excepción, básicamente porque foron os primeiros que chegaron, que tiñan pixama, E ainda non sabían nada, claro, como, xa que estaban aquí, que iban a dicir? Como non era oficial, dixen, a ver que din, e agora están fastidiados porque xa teñen que agora xa non poden recoller cable. E máis, van dar este ano as croquetas de fin de ano no Como que non, Adrián Díaz e Lucía Rodríguez. Este programa, sí señor, aquí. Bueno, moitas máis sorpresas que temos, porque temos moitísima xente que nos vai mandar felicitacións de fin de ano en pixama. Pero xa o poderás anunciar en vindeiros. Non vou anunciar nada, que sexa, que estean atentos. O que sí vou dicir é que agora, as 8:30 é a hora no que vai empezar o especial na Radio Galega, e simultaneamente imos emitilo o vídeo podcast
a partir das 8:30 a través da nosa canle de YouTube tamén arroba Ay, como que por non Dios. radio. En tempo real. Claro, simultáneo vai No, ser, hai que pero facer- bueno. En un despliegue de medios sen precedentes en este Xa o programa. fixemos o ano pasado. Hai que facer unha alfombra vermella. Bueno, a ver, Ou non. Ou Ou vale non. esta, o Bueno, mellor esta é tamén. ver- a ver, esta ten cousas grises, Hombre, e o mellor vermella, con bueno. pasarlle unha aspiradora a esta igual vale. a ver, ti sabes, Ademais que son- Unha rumba, son- Carlos, que aquí gañamos cartos a paladas. Iso é verdad, iso é verdad. Mercar unha rumba No, ou pero- unha conga pero que sabes por feita que en España. sabes por que gaño cartos? Porque non gasto. Exactamente. Entón, aí, Xa recrear en este plató nos estudos centrais Claro, de tal, fíxate, todo recrear isto, o salón mira, da túa casa. É que Isto é aínda cartón pluma todo. Sí. todo, Dame pena, pero é porque- do bo. o día de fin de ano para facelo en casa poderíamos ir a túa casa de verdad. No. Eu non, o sea, ti te crees que eu estou tan tolo como para abrir a miña casa para que veña xente? No. Isto hai que facelo, pois. Bueno, aquí no plató, veña, no va. plató. Que dicía antes que son convidados de excepción, de estado de excepción, un pouco, non? Que es claro, sí, de estado de excepción, efectivamente, que o Un fin de pouquiño- ano que imos pasar basicamente toda Galicia, toda España este ano, un É pouco por de engadir un excepción. platiño. Claro, moi ben, grazas ese Charles de Fran Rodríguez. E xa que fala Fran Rodríguez, imos facer reconto da pregunta que facíamos a pasada semana na pregunta mutante no noso Twitter, arroba como que non radio, que era unha pregunta que lanzaba Fran Rodríguez. Lembro, a pregunta era: tendo en conta que nun episodio do equipo A non morría ninguén despois de gastar 12.000 balas, e as opcións eran grandes tiradores ou eran máis malos que a fame. Pois a audiencia é soberana, de Terry, de Bodegas Terry. Entón, o 27,6% Sí. dos Encuestado. dos enquisados Sí. din que eran grandes tiradores. Sí. Por lo tanto, Por contra, non? un 72% di que eran máis malos que a, Claro, que a fame. non me extraña que estiveran en prisión. Claro, normal. A ver, Por un eu- delito que non cometeran, claro, que si non Pero- matan a ninguén. Que non era todo unha fantasía, unha folí. Estaban dentro desa furgoneta e, claro, retroalimentábanse Claro. uns cos outros e pensaban que estaban perseguidos cando en realidade podían facer unha vida normal. O non? ia ser, o mellor era un soño de Resines todo o equipo A tamén, e non o sabemos. Bueno, Todo pode ser un Todo- soño de resines. todo, en ¿no? realidade. Mesmo este programa pode ser un- este Bueno, programa. teño as miñas dúbidas. tamén é certo. Pero como non me gustaba acabar este apuntamento sen darlle un broche musical, ademais hai que anunciar tamén que imos facer, por certo, que xa me esquecía, o acendido oficial das luces do como que non, imos facelo hoxe. Porque agora todos os programas fan acendido oficial, pero non Hombre. levamos facendo 4 anos. O acendido oficial que non o facía ninguén, Teño tamén que- hai que dicilo, Teño que dicir unha cousa, Sí. Carlos. Este ano, como notase que hai máis presuposto, Sí, moito máis. fíxose todo o plató e todo. Sí. Houbo alguén... O control de realización. No, é que todo. houbo alguén que xa puxo árbore. Normalmente puña o eu durante todo o programa. No, claro, pero que iso era antes. Iso era antes cando ti Vale, facías, vale. iso era antes Vale, cando ti vale. facías. Hai o- aquí o equipo de producción leva traballando Bueno, unha semana. Estaba, sí, está a xente, temos foron concretamente para montar ese árbore que poden ver a xente no vídeo podcast, foron 75 persoas. Porque colocaron folla a folla das pequenas e artificial, entón foron colocando nos aramios, bueno, un espectáculo. Pena Sí, que non temos as bolas tamén están pintadas a man. a man, todo artesanal. Árbore, todo branquiño tamén. Todo artesanal, moi bonito, sí, todo. Ademais, Fernando, ti xa és unha estrela, xa non te corresponde montar ningún te árbore. podes rebaixar a nada. eso. Dixes que era unha estrela que dixes que suba o árbore xa arriba. Unha estrela, mira que bonita metáfora, como a que está colocada en riba da árbore. Preciosa. Moi bonita, moi bonita. Preciosa. Mira, vou sacar ya ata un plano, un Sí, primeiro saca plano un para que a plano xente o vexa no de vídeo Purple- podcast, cuidado, de mira, Purple fíxate. Rain, Mira, un moi pouco bonito. de Pero, branquiño. pero vexo que tan millennial non debe ser cando xa te afastas para mirar ben. Sí, Porque sí. estou me fixando, Eso- xa no, o verás porque no unha vídeo idade. Si no, e podcast. xa escribe as cousas en Arial 14. Xa, Quer decir que xa o que é o cerca tampouco, o xa sea, está aí a xa, presbicia, amigos. Iso. Xa está aí. Botouse. Ya está aí. o sea, xa os papéis xa Sí, cando tes que Vale, anonxalos porque non das, sabes? Bueno, deixádeme Fala de pechar por qué. isto porque levamos 8 minutos de programa, aínda non puxemos a sintonía, cousa rara neste programa, pero gustaríame dar este broche á pregunta do equipo A, lembrando unha vez máis este temazo. Dalle aí, Pini, por favor, que se escoite, vea. Aí estamos.
Non é ese que pensades, ese era unha versión, esta original. Dalle. Treat her right. Treat your mother right. Treat her right. Treat her right. Treat her right. Treat your mother. Tardaba en cantar, Mr. T, todo o que hai que dicilo. Dalle, sube, Aquí Pini, no, que agora aquí. xa vai. Mother, there is no other like mother, so treat her right. Mother, I always love her, my mother, so treat her right, treat her right. Pois sí, trata ben a tua nai que un Treat your mother right. Como somos Decía un MA. Efectivamente. Que logo falamos de Ismael Serrano, pero esta canción ten unha mensaxe que trata a túa nai ben, que Claro. Non hai medias tintas, quer decir, a E que mensaxe é ademais, clara. estando nun servizo público como a Radio Galega, pois hai que dar tamén nestas datas tan sinaladas, Nadal, ademais, claro. pois mensaxes que calen na audiencia. Dito isto, imos facer un repaso porque xa estamos a piques de empezar. Hai 3 semanas estábamos moi dinámicos, hoxe menos, pero é o que temos. Oxe, hai Porque convidado estamos- de todo hoxe. Hoxe convidado que vale. está convidado agarrando que lle dixen, non te preocupes, se son 2 minutos. Vale. Xa estamos nunha datas de recollemento, unhas datas familiares, entrañables, xa non estamos en ese Bueno, ese mood que iso dimos tamén é que o din re- ahora os millennials. O recollemento tamén é osteoporose, Sí. coa idade que xa nos vai tamén a nos a reuma, non? Que Bueno, imos dicir que hoxe é 7 de decembro de 2020, ano do Noso Señor, que nos tocou vivir, pero o 7 de decembro de 1848, en Costa Rica, fúndase o Ui, perdón, Espera, non digo nada, Digo que en Costa Rica fúndase o Cantón de San José. E que ten para pillalas por tantísimos sitios, non digas nada, Non por digo favor, nada, non digo porque cando facemos unha efeméride, é a que efeméride que hai, Sí. non hai máis, xa a xente que Pode escoita. repetila para Sí, no, que no, o 7 de decembro de 1848 en Costa Rica fúndase o Cantón de San José. Isto o mellor a xente que di, pois menuda tontería. Xa, é que vos non escoitastes a análise de Alejandro Martínez Pini. Hipster. Que tal, Pini, como andas? Que tal, Carlos? Todo ben? Moi ben, moi ben. Non sei, estamos ávidos de escoitar análise A desta... min es que as Costa Ricas gustame moito para merendar. A sección de Pini, amigos. Es que era por aí. Hoxe era por aí. Sí. Costa Un Rica clásico, un clásico. e nada máis. Sí. Hoxe temos connosco, ademais de moitísimas cousas que dimos falar de osos panda, imos Oló. ter consultorio de Pepe Capelán interesantísimo, sección de Fernando Requerre bueno, Sí, claro, bueno a sección. E temos a Tania Beiras connosco e a música de Martín Máez que está presentando o seu último traballo que se chama Hábitat e que está aquí connosco para tocarnos uns temas en directo estes días. Todo E isto os é nosos corazóns, Carlos, perdón. non volvas a facer iso porque estaba a piques de dar paso. Corteiche, Sí, perdón. Hombre, No, Cada cando- día no, cando- Fernando RQR cada día cando dando fago unha mal, lección fago mal. do que non é a É radio. que tamén che digo que así non dá ganas de comezar o Como que non? Estamos na Radio Galega, son as 12 e moitos minutos xa, pois case moitos minutos. Estamos vivindo intensamente unha nova edición do Como que non, onde imos por fin ascender, como vimos facendo nos últimos 4 anos, a iluminación de Nadal do Como que non. Agora temos tantos focos que non se nota moito a iluminación. de Direu, xeito- vai haber que apagar algo. A Porque, xente xa non ven a Vigo a ver o acendido de Caballero. A xente ven a Vigo a ver o acendido do Como que non. Claro, ver. claro, e logo de paso veo o das rúas De e tal. paso. Xa que está, vai Se velas. lle cadra, pero tampouco. Bueno, non sei se todo o mundo. Habería que preguntarlle, por exemplo, a nosa convidada de hoxe que vai estar connosco os vindeiros días e que vai ser a encargada Bueno, de que facer... responsabilidade, Sí, iso, claro, xa despois de Diana Nogueira, despois de xente como... Quen acendeu ano? Ano pasado foi a Diana Nogueira. Hai 2 anos, xa non me acordo, tanta xente luminaria. Tanta xente, moita xente. Pero este ano vai ser... tanta xente importantísima. Claro, é que non quero dicir
todo o Non, mundo non, é que claro. porque logo fas de Gloria menos Serra alguén. sería, no, Gloria Serra veu, pero non Foi en- acender en as fin de luces. ano. Xa estaba acendido todo. Era por votar por fora un pouco. Tamén é certo, pero hoxe temos connosco por primeira vez no programa que dicía ela, a ver cando me convidades, pois é que temos, claro, que non nos dá vida. Un forte aplauso para Tania Beira. ¡Grande, Tania! ¡Guapa! Que tal, Tania Beira? Tania Beiras, amigos. ¿Qué tal, Tania Beiras? ¿Cómo estás? ¿Cómo Pues estás? moi ben, Ai. moi contenta de estar aquí Ti con vos, ponte- porque tío dixeches, estaba Bueno. deseaxando vir, pero dicía eu, esta chavalada, pues non me chama. No, sí que, a ver, é que non temos, a ver se me entendes. É que sodes tantos e antes viñades a pares, pero este ano con isto da COVID, Claro, pois claro. entón temos que non sei moi ben se a COVID ou o COVID levamos dende marzo. Eu teño Chámalle Ah, como queiras, chámalle como non sei se queiras. a COVID ou a COVID ou o COVID. O COVID era o COVID. de Barcelona 92. Sí, curro, sí, xa. Bueno, se Bueno, entiende Pepe. curriño era, pero... Sí, que Tania Beiras, benvida. Como estás? Pues moi ben, moitas gracias por convidarme Ti- e moi contenta. Ti estás agora mesmo en nas casas dos espectadores da Televisión de Galicia todos os sábados no que nos pille revolando, Polas dando por aí tardes, sí. unha volta por onde che Por mandan. donde me mandan, porque eu son unha mandada. entón- Hai 2 semanas foi vinte facer maxia e todo. Sí, bueno, saliume... Maravilla, ¿eh? Sí, Pero, sí, así sí, que é que estoume plantexando... Dar o salto, sí, non? dar o salto. Porque desto como que hai que reinventarse e xa non hai concerto, digo, pois fago maxia. Bueno, agora imos falar un poquinho de todo o que vas facer, pero outro día estaba lendo o xornal, cousa que fago ás veces, en Europa Press, que, Sí. bueno, non sei se coñeces, pero é unha xencia, así como coñecida, vin unha nova, e máis este venres pasado, o día 4, que di o seguinte: osos panda de peluche reemplazan os clientes dun restaurante de Frankfurt afectado pola pandemia. Isto é real por Europa Press, non é... Non, Aparte, oso é das boas, Sí. Europa Press. En lugar de clientes, unha multitude de osos panda de peluche ocupan as mesas do restaurante Pino de comida italiana situado no centro de Frankfurt, Alemania. Pino, sí. Pino ou Don Pino? No, Don Pino. Ese era en Moraña. Don Pino foi Mr. Proper, non, ese era outro. O restaurante rexentado por Giuseppe Ficera, que non debe ser moi alemán, ou mellor sí, pero bueno, é un dos negocios afectados pola crise do coronavirus que, insatisfeito coas medidas de peche en Alemanha, decidiu encher o seu restaurante baleiro con 100 osos panda de peluche. Bueno, pois é moi bonita, hai unha foto que estades vendo no vídeo podcast, entrades, @como que non radio, Facebook, Twitter e Instagram. No Facebook temos o vídeo podcast ou no YouTube, e dixen, pois hai que preguntar. Hai que preguntar, hai que indagar que ocorreu, como está pasando este momento. Non podía ser de outra maneira. Non. E aparte este programa que é moi europeo, hai que saber o que pasa en Frankfurt. facendo alarde unha vez máis do noso rigor xornalístico. Totalmente. E temos outro Admirado por uns e envexado por outros. Xa, Home, bueno, home, que bonito, que cousas máis bonitas nos dis, Pepe. O caso é que temos outro lado do fío telefónico o representante do sindicato de pandas de peluches hermanos, que xa está escoita, creo que está, boas noites, hola. Achtung, guten Nacht, Paulaner. Paulaner para vostede tamén. Como é o nome? Con quen Son Chulín. Chulín. Chulín, panda, dos panda de toda a vida. E vostede, o representante do sindicato de pandas en este Sintres, forma parte da reivindicación que se está a celebrar nese restaurante Pino de Frankfurt. Sí, son o voceiro, pero estamos aquí reunidos máis de 150 osos panda Ajá. de peluche. Sí. Perdón, disculpe, me agardo un momentiño que é a hora do himno da asociación, e cando toca o himno da asociación iso é sagrado. Vale. Sí. Disculpe un momentiño, porque é o que hai. Nada, Logo agardamos. aquí, disculpe un momentiño. Todos en pé, por favor. Sí, perdón. Poñed a zarpa no peito mentre escoitamos o noso himno. Hit it, boys. Ese panda, un osito que no anda. Ese panda, ya nacido en Madrid. Muy bien, Moi claro, ben. podéis sentar. Xa. Sit down, Achtung. Moi ben. Muy bien, disculpe, ¿de qué estábamos a falar? No, de por que se reúnen osos de peluche nun restaurante de Frankfurt. Pois a verdade é que foi unha invitación do propietario do restaurante para que viñéramos protestar, Sí. aínda que a verdade non temos moi clara cal é a reivindicación, porque é dicir, non atopamos clara a Xa. relación entre panda de peluche
coronavirus restaurante italiano. A ver, no Xa. hai flecos soltos, digamos, ¿no? Sí, hai flecos. Nos ao menos vemos flecos soltos na reivindicación. Xa. Porque se aínda fosen un chino, que diste, pois reúneste nun chino. Xa. Pois vale. Sí. Porque Claro. eu teño un moi amigo meu, que é da familia Panda tamén, que fai artes marciais. Vou arrepentirme, pero como se chama? O meu familiar, Sí, Kung Fu. Kung Fu. Kung Fu Panda. Sí, como a película, concretamente, non? Aí está, correcto. É que lle puxeron o nome polo título da película. Sí, señor. Sí, xa. Puxenlle Kung Fu Panda por Karate Kid. Porque é lo que fai é karate. Ou karate, dependendo de se pronuncias ben ou mal. Que Xa. non sei cal é cal, pero, bueno. Sí, é como de COVID, Son sí. dúas pronuncias. Bueno, Ao que dicía, que él, por exemplo, nun restaurante de sushi, sí. era feliz. Xa. Pero aquí, pues, a verdade, dá No- un pouco igual. non lle presta. Agora, dixo o noso propietario que nos ia poñer pizza de bambú de balde e nos viñamos aquí a comer como tolos. Xa. Por exemplo, a pizza de bambú, pero é devoción, vuélveme loco. Loco, Entende? Sí. Sen piña, sen piña, porque amigo da piña na pizza, a ver, eu non diría de fusilar a xente que lle gusta a piña na pizza, tampouco imos estar, non, a ver se me entende, Xa. pero a ver, eu creo que é un crime. Xa. Poñer pizza na piña, a mí parece, vamos, absoluto. Sí. En cambio teña outro curmán Sí. que é tolo pola piña na pizza. Ajá. Aparte, el deportista, el corredor. Xa, hidratos de carbono, precisará, entendo. No, que va, está como un bocoi, que hidrato de carbono. El corredor de rally. Ah. Non sei se lle soa, te engañaba algún rally en Tirol, por la zona, por aquí. Tamén é panda, non? Sí, é Panda, Seat, Panda. Que non lle Seat pola película. Sí, por cal película. Por Karate Kid tamén. Lo que pasa é que o pai era tonto perdido e puxolle Seat, pero Bueno. vamos, pero foi así. Ben, Ostras, teño que deixalo que volve soar hoy outra vez. outra vez hoy, no, pero se fai Sí, aí. cando vai a acabar un sketch por aquilo de que teño un peche circular, non sabe? Ah. Pois poñemos aí outra vez. É por cuestión de narrativa clásica, polo chimpún final, jajajaja, básicamente. Moi ben. Bueno, pois nada, pois. Sí, un momentiño, por favor, Sí, Un momentiño, adiante. por favor, todos. Ese panda, un osito no Que no anda, es el panda. Moi ben. Bueno, pois agora sí que xa terminamos, Veña, boas noites. Achtung, guten Nacht, Franciscaner. Franciscanas, moitas grazas. Estábamos falando con Chulín e que, bueno, pois a verdade é que eu tampouco entendo moi ben a Só reivindicación. preguntaba se nos poñémonos tamén de pé por aquilo de ¿sabes? No, bueno, no, No, a ver, algo- Parecelle fatal. Se Claro. ti te levantas no seu himno do tal, parecelle fatal, claro, non lle gusta A a ver, súa espalda. hai unha reivindicación así blandiña, tibia, non? Sí, Así, cómoda. é o que hai. Fluffy que se di ahora, Fluffy. Efectivamente. Por certo, Sí. do que falabas antes de a COVID ou COVID, Sí, lembreime dunha cousa que lle preguntaron unha vez a Francisco Umbral. Que era señor sobre a Umbral. COVID. Señor Umbral, Ah, no. como se di? A Viagra, la Viagra ou el Viagra? E a resposta de Paco Umbral foi no se dice ni la Viagra ni el Viagra, se dice sencillamente Viagra. Quiero Viagra, dame Viagra, toma Viagra. Claro, ao mellor era moito máis sinxelo. Por si serve para orientar un pouco. Bueno, imos falar un pouco con Tania Beiras, que ademais quedan poucos minutos para que fagamos o acendido oficial das luces de Estou emocionada por estar nun día como o de Home, hoxe. que ves- Síntome ves- importante hoxe, Pero antes de nada, contanos como levaches estes meses, porque claro, Tania Beiras, ademais de presentar na tele, obviamente é cantante, que ten o seu propio grupo Tania Beiras. Claro que este verán pois foi como Pois foi, este verán non? foi na miña casa. Que moi iba a ser? Por na miña casa cantando e como non lle cantase as galiñas de miña nai, pois tampouco tiña moito que encantarlle, a verdad. Pois nada, a verdade é que era un verán super prometedor porque era o noso segundo ano como grupo e a mes de marzo tiñamos como 50 actuacións programadas para o verán. Agosto tiñamos a mitad completo xa, entón estábamos emocionados, non o creíamos nin nós. E de repente, pois veu isto, que non sei se se chama a COVID ou como ti queiras chamar. Sí, a puñeta, foi a puñeta. A merda Chamámolo esta. a puñeta. A merda E esta. entonces, pois nada, pois cantei na miña casa. Que desastre. Bueno, pero como ves o futuro? Porque vamos, eu son optimista e para o verán que ven, eu creo Claro, que é as que eu cousas tamén van a era... estar. Sí, No. eu fui un optimista e no mes de marzo dixen, bueno, non pasa nada, porque isto Bueno. nada, anulanse as de maio, pero en xullo saímos a tocar. O que pasa que
cada semana iba sendo peor e cada semana iba caendo o meu optimismo. Entón, non sabería que contestarche. Teño actuacións para o ano que ven, moitas das que este ano se suspenderon, pois pasáronse para o ano que ven, outras xa nin siquiera se pasaron, e outras novas. E ojalá se faga. Bueno, pero estamos en decembro, Vouno Quero dicir deixar aí. que non está, quero dicir, vendo todo dende o prisma positivo, estamos en decembro, xa hai moitas cousas que están previstas e home, malo será que dicimos Pois nós. malo será, e se non, pois reinventareime e farei outras cousas. E na tele que tal? Na tele moi ben porque me encanta. A ver, gústame moitísimo cantar. Eu sempre digo, a que te dedicas? Son cantante. Porque é como que o que máis se coñece de min, non? Pero a tele encántame e os sábados eu estou os domingos, pode parecer unha tontería o que vou decir, pero eu os domingos estou deseando Neste programa, que parece unha tontería lo que digas, non ocorre. digo que ao mellor diste, mima, esta é unha friki ou pero eu os domingos estou desexando que sea sábado outra vez, porque é que a mí encántame o meu traballo. Que guai. A mí non me gusta estar sentada no sofá na miña casa, a mí gustame traballar. Claro que sí. Entón, se poidese traballar todos os días, pois traballaría todos os días, pero só traballo os sábados, entón vou restando días. Ai, mira, xa falta un día menos para o que nos pille revolando. E aparte tiveches moitas experiencias na tele, non Sí, solamente a de verdade reporteira, que sí. estiveches aí non Este moito. último ano, pois hasta xullo estuve de xurado tamén en Luar. En recantos, non? Sí, De Luar. sí. En recantos xa pasei por todas as fases, porque pasei de concursante a presentadora de recantos a xurado de recantos. Onde estiveches, en Canteira de Cantareiros? No, estuve en recantos. Estiveches en recantos? Sí, sí. Sí. Primeiro estuve en... Bueno, tes razón. Primeiro, cando tiña 18 anos, estuve en Canteira de Cantareiros e levei o segundo premio. Eu nunca ganei un primeiro premio. O sea, as cousas como son. Como nós. O sea, Benvida Como ao, nós. ao programa. O sea, Está no programa. no programa adecuado. Pero non pasa nada porque tampouco me foi tan mal. Claro. O sea, Gallos un día díxome, non te preocupes, mira Bisbal, segundos premios pois tampouco están tan mal. E dixen, pois tamén tes razón. Hombre, é que subcampeón é máis que campeón. Pois está. Porque ten Subcampeón, máis letras. moito máis. Porque ten máis letras. Son Claro. 3 letras máis. Entonces, nada, despois estuve nos recantos e de aí pois xa foi cando empecé profesionalmente a dedicarme á música e a salirme cousas así na tele. Oe, e ti que fuches concursante, porque falábamos disto hai 3 semanas con Fátima. Sí. Claro, fuches concursante e logo estiveches no outro lado da barreira. Sí. A túa experiencia como xurado, como foi? Porque Os primeiros venres pasei no mal, Sí? Sí, porque eu solamente pensaba no que eu como concursante son moi mal, eu poñome moi nerviosa, bueno, é que de feito quedeime en blanco na semifinal, o Bueno, sea, tan mala non eres que quedaches de segunda. Que se foches moi mala non, estaba nin Bueno, clasificada. pero refiérame, cando estuve en recantos, eu sempre fun de primeira na lista, pero chegou a semifinal na que tiña que pasar unha ou outra persoa e a hora de cantar sonreí Para sonrir é moi bonito. e non cantei e cantei na seguinte frase. Dixen eu, pois da igual Bueno, empezar pero por aí. freestyle, eso fago moito eu e non meteulle, pasa nada. meteulle Claro. suspense, porque Claro. iso non se Entonces, aprecia. pero, Era unha versión. oye, pero creei marca, porque eso ahora chamanlle a fai un Tania Beiras. Ah, amiga, ves? Se non hai Sabes? mal que por ben non Non veña. pasa nada. Sí. Fixeches un Tania Beiras, non pasa nada. Non lle foi tan mal tampouco despois de haberse quedado en blanco. Bueno, mira, Entonces, está moi ben. xa non sei o que me preguntaches a todo. No, quería- estábamos falando Carlos- como era o concepto desde xurado. quero dicir, Bueno, como e eso foi a que o tua pasei un experiencia. pouco mal. Pasei un pouco mal ao principio porque non sabía que... Claro, eu ao mellor decía, que me dá pena decirlle, sabes, certas cousas porque eu sei o que é estar aí Claro. e ao mellor levas currando toda a semana nunha canción e chegas ese día e te cagas por la pata e... A presión, te non? va. A presión. Claro. É complicado. Pero bueno, despois eu dixen, mira, este é o meu traballo, teño que xulgar o que fixeches, que me pagan para isto. Claro, claro. No, iso cobrando, Pero quero pri- dicir, sempre é distinto. Non É tendo diferente, se fose gratis, pois diste, bueno, pois diste, dame igual. Pois dá igual dicirche que fixeches ben que mal, pero bueno, xa que me pagan, pois vou facer o meu traballo. Tania, chega ese momento de que facemos todos os anos e imos, bueno, habitualmente facémolo con público porque neste programa sempre temos público, Claro. menos este ano, por tonterías. Bueno, non, é moi longo de explicar, Sí. pero polo que sexa este ano non hai público. Entón, imos facer o ascendido oficial que directamente xa nos mete na época de Nadal, que vamos vivir durante as próximas semanas con ese obxectivo que temos, que o
o especial de fin de ano en pixama, que xa non digo nada, pero agardamos a túa Estaba felicitación pensando, en pixama. home, por suposto. Por favor, Home, por isto suposto. xa falaremos, porque vai haber moitísima xente, moitas sorpresas que temos para ese día. A que permita a lei. No, pero está agora... No, porque eso igual que vai por vídeo. Mira, Así se vale, non pero pasa nada. acábanme de avisar os rapaces que temos aí traballando en nos Silicon- social Silicon media Valley. en Silicon Valley, que está ahora mismo que lle tuveron que abrir a villa dos gigas porque están chegando xa mensaxes de xente en pixama. O sea, xente que quere vir a participar, hai que explicarlles que porque este ano non se pode facer como anos anteriores. E xente que eu quero mandar mensaxe, bueno, a ver, cuidado. Todos vos que vides para recetas ou para consulta. Están aí. Claro, sí, no, pero normal. abríronlle a villa Sí, dos porque gigas porque non entra no tubo a cantidad de demanda que tremendo, temos. están Tengo en unha dúbida, o esquijama está aceptado Sí, tamén? xa dixemos que sí. Isto, pero Fran Rodríguez, en que programa estás que xa o dixemos o primeiro día? Eu teño dúbidas, vou a lanzar así ao aire, unha dúbida con respecto a si temos que facer un especial fin de ano en pixama e Adrián Díaz dixo que dormía en camiseta e calzóns ou en pelotas. Non, en pelotas dixemos que non porque queríamos seguir, a ver, temos contrato ata xuño e Vale, interesábanos. porque digo, o mellor podemos crear aí unha especie de un Hype. En principio, un bueno, hype. A ver, polo que eu sei, e isto é completamente real, Vai o da vestir. camiseta de asitas e o calzón, No, Sí. de asitas iso É é real. De asitas non, home. Que trae unha... que trae unha... digo che que vai Que el traer- durme así. El durme así, se vai dormir el cada un que veña. A ver, o concepto pixama é moi amplo. Sí, sí. Eu Moi xa amplo. teño meu look. Eu xa escollido. teño meu look tamén. Eu xa o teño pensado. O que pasa é que Fernando non quere outro macho alfa. Porque No, sabes como que non todavía son... non que él pillou, está- é que claro, como él non pillou, non fixo ainda o desafío Men's Health. Claro, iso que vai ser Adri ese día. está tan en forma. Iso vai ser ese día. Bueno, É verdade, Hai Adri, resquemor, hai Adri resquemor, ten músculos Fernando. hasta nas orellas, o tío, está moi fuerte. Está moi forte. Está máis fuerte que el vinagre, decía outro. Pensas que conseguirás estar igual de forte que Adrián? No, Fernando? vamos a estar os dous. Imos, si xa sei Pepe. Sí, Bueno, igual. Eu, eu vou a Teño estar dúbidas máis con forte, o Fernando. que pasa que por enriba terei un pouco máis de corpo. Máis forte vou a estar. Ti pensaches que pode a cousa xirar e pode ser Pepe o que este moito máis forte que a ti? Sí, no. É que eu aí xógoma. Aí vai, veña, o pai o cinto en xogo e Bueno, todo. non adiantedes acontecementos que queda moito, imos ir Por partes. Por partes, como dicía Jaco Destripador, imos comezar a xornada de Nadaldo, como que non, facendo o ascendido oficial. Aí está. Entón, o que facemos habitualmente é que facemos unha conta atrás. Vale? Entón, hai un pequeno discurso que podes directamente improvisar e facemos unha conta atrás. Podes facer 3, 2, 1 ou como facemos nós, 5, 12, 4 e xa cada un como pense. Entón, a audiencia deste programa mellor comprende mellor o de 5, 12, 4 Vale. polo que sexa. Que por certo se o EXM outro día. Sí. Moitas grazas a xente Sí, que estamos aí, Aí está. Estamos moi ben. Aí está Caramba, xente, carambita, Estamos moi ben. amigos. Xente aí, claro que sí. Moi ben. home. Pódense meter sonidiños como de que cabo cañaveral así en baixiño. Sí, por suposto, sí, claro. Para dar un pouco de... Sí, para dar ambiente, sí. Non te preocupes. É que ademais como estamos innovando este ano, porque habitualmente facémolo con un público, pero este ano non, pois entón imosalo. Sí, pero iso o que estás facendo é radiotaxi. No, pero Iso é o tío que está en control de emisión. Ah, vale. Control de emisión. Sí, ben, pois Tania, este é o teu momento. Próximos a calle Príncipe. Pribip. Que non me quedou claro que No, teño ti tes que facer. facer, ti fai a ver, o concepto é que Non inauguramos. temos claro nin nós. Vale, ter claro ti, muller. A ver, podemos cantar un villancico ou algo. No, Qué bonito, qué bonito. Esto estaría bonito, pero espera que quedan moitos programas Vale, aínda, vale. Non, digo que o concepto é que comezamos a tempada de Nadal. Vale. No como que non, e inauguramos deste xeito a tempada de Nadal co acendido oficial das luces. Vale. Entón, pois logo ti, se queres, para facer o acendido e para que Pini poida enchufar, para que lle dé a tempo, pois facemos unha conta atrás. 5, 12. Claro, 5, 12 No, que imos facer a conta clásica, Carlos. Vale, 3, 2, Conta 1, clásica. pareceme ben. Conta clásica. 3, 2, 1. Achégate ben o micro, senón non te escoitamos, Veña, imos aló. Tania Beiras, estamos no momento en que imos dar comezo oficial o Nadal, no como que non,
Espera, bueno, Ahora espera, mesmo que queres 300 que queres millóns de persoas en todo o Pini está mundo. moi nervioso, Pini está moi tenso. Pini está tenso porque bueno, en fin. 300 millóns de persoas segundo o último EGM Sí, están sí. vendo este mismo momento 300 millóns de persoas en directo. Podcast canta xente porque somos o podcast máis video descargado. podcast, Xo dixen, bueno, pois iso. radio podcast en máis plataformas que na Radio Galega. Moitas máis, sí. Outro día dixeme un amigo, escoitamos en iVoox, digo, pois non sabía que estábamos. Bueno, eso logo xa falaremos falaremos, disto. xa Tanta falaremos. xente como luces hai en Vigo. Tanta Máis, xente, ó, sí. máis. 10 millóns ou máis. Oh. Bueno, Tania Beiras, adiante, por favor. O atril é teu. Vale, que Diríxete a nosa audiencia. Resumen. Pois mira, eu teño que facer como un pedirlle algo, non? O ano novo. Sí, A ver, por exemplo, nestas sí. datas sabe moi ben, éncheme de orgullo e satisfacción, iso ten moito éxito. Sempre o quixen facer. Éncheme de orgullo e satisfacción Aí vas. poder darlle a benvida ao alumeado de Nadal aquí do como que non. Moi ben, bravo. E agora tens que facer a conta atrás para que Veña. E logo, claro, tens que poñer, tens que acender e poñer a música. Mira que complicado, cuidado. Madre Bueno, mía. veña. No, Estou nerviosa, Non te preocupes, veña. Va. Adiante, A ver se me Tania vou Beiras. quedar en blanco. Que non. Que No, vas, hombre. se non sorrí, xa sabes. Que hai que facer. Dalle aí, claro, se non, se te quedas en blanco sorrís, e non se entendemos. Empezamos a Dalle, contar. dalle. 3, Ah, 2, 1. Máis de 10 millóns de persoas nestes intres. Música e luz. Desfrutando in situ. Si os sei traio gafas de sol do Mírame, que que barbaridade. estas luces. Espectacular, temos, pois non quero exagerar, pero polo menos son 15 luces LED, 15 mínimo, no como que non, gastando pasta, está, non sei que leva No, porque aparte the light and the and music. the light and the music with everybody. Acaba Pois, de chamar Fenosa. Que? Que carallo andamos facendo que estamos jodiendo o suministro. un forte aplauso para Tania Beiras, que tal? Aparte es a única que vai facer o ascendido nestas condicións como este ano, polo tanto vai quedar No, para... estou totalmente, emocionada por isto. Claro. Bueno, pois Esto queda espérate. para posteridade. Sí. Claro, para a posterioridade que dicía Bueno, unha amiga miña. poñer no meu currículo, Claro. Home, por suposto. E poden velo no vídeo podcast en breve, vale, nas nosas redes sociais o alumeado que é espectacular. Bueno, a ver, a árbore xa estaba acendida, pero que non íbamos poñer tamén a Fernando Requerra a enchufar a árbore, pero isto non vai todo, cada un vai un enchufe. Bueno, Aparte, pouco a xente, pouco. o que non sabe, claro, isto vou desvelar sí, interioridades adiante. do programa. E é que, claro, durante a semana, mentres non se grabou como que non, pois hai excursións organizadas de fans que veñen a ver o plató, e tal. Entón, a xente de produción xa decidiu ir atrezando un pouquiño bueno, pues para recibir a todos eses milleiros de visitantes que ategan cada semana os platós centrais do Pasando un en un, claro, claro. e convivintes. E pasaban, cada un que pasaba colocaba unha boliña, unha luz, foi colocando todo toda a semana, precioso. Bueno, convivintes algún zombi tamén, quero dicir, houve un pouco de xente todo. do futuro tamén veu. A inauguración do Lidl esa que Sí, igual fala esa. tanto. A hostias polo robot de cociña, sí. Outra marca que non nos paga. Bueno, dito isto, imos, prepárate, Tania Beiras, porque o bo do programa comeza Agora. agora. Ah, moi ben. Porque chega unha sección que estábamos agardando dende hai tempo. Sí, hoxe máis que nunca, porque temos moita plancha. Dalle ao cheira a Kashmir. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Aí estamos, RQR na casa, a tope máis de Nadal que nunca. Digo Donas e no, cabaleiros. Digo unha cousa, non por nada, que motemos moita No, vai, xa que non cortar. teño nin comentar nada. Non pides un aplauso para ti como No, habitualmente. porque hoxe vai idesme a aplaudir moitísimo, Vale, entón non vale, quero que vale, vos vale, gastedes. vale, Fai 3 semanas Sí. no Galician Goles o noso colega David Noia Sí, hai que mandarlle, haime que chamalo para que nos mande unha felicitación. Por En certo. pixama. falando das cancións. Estaba pensando, perdón, en falar con Galán
para ver se hai o que hai que ter para mandar unha felicitación Xoan Galán, o director Do de Galicia en Galicia en Goles, Goles. que corre moitísimo en tamén, pixama. ademais. Corre moito. Corre moitísimo. Corre que xa pasou por aquí 5 veces e non o vimos. Corre moitísimo Xoan Galán. Perdón, Do que corre. non, para a xente que está escoitando que non ve, pero eso que levas no pescozo é cashmere. É cashmere puro. Vale, Claro, pero- bueno, A la máis cara, Leva un como ben abrigo sabes. que A la máis cara. parece Bane, o malo de Batman. Efectivamente, sí. Bueno, sí, non sí. me cortedes. Sí, Imos dalle, aló. David dalle. Noya, Peregrino puxo un tuit. Falaban de cancións adicadas ao novo adestrador do Celta. Peregrino iso sí que imos puntualizalo por se alguén non escoita por primeira Bueno, vez pues ou que se poñan arroba as Peregrino pilas. que é un ointe que temos en Bahía Blanca en Argentina que nos escoita que Le mandamos un mandamos saúdo un agarimoso moi internacional por saúdo. certo esta versión do como que non deu xa o adiantarei porque dalle Así non se pode. no dalle David Noya falou dun tuit que había posto Peregrino sobre as cancións adicadas ao adestrador novo do Celta, Eduardo Coudet, o Sí, Chacho Coudet. sí. Peregrino dixo, pois que faga... Pero pero imos escoitar. Recuperamos. vale, sí, dalle. Claro, imos a recuperar ese momento que isto pasaba en Galicia en Goles hai 3 semanas, un sábado contra as 3:30, 4 da tarde, non me lembro. Dalle aí, Pini, Vi escoitamos. aquí o amigo Peregrino en Twitter, non sei se Todo leiches lendo, sí, sí. Chío, a ver, que Todo conta lendo. o amigo Peregrino sobre a enquisa que temos aberta. Claro, fixemos unha enquisa, que canción homenaxe vos gusta máis que están facendo ao Chacho Coudet. Sabes que pasa? Xa- Que esquecimos poñer a opción C. E cal era? Ninguna das dúas. Pero bueno, Bueno. non hai tampouco que afundir a estes intérpretes noveles. Exacto. Ricky o Trovador ou Apolo Aval. Bueno, pois mira, acaban de volver a votar agora mesmo. Están empatados, 50%, 8 votos, 4-4. E o Peregrino, o noso amigo, dinos que vota A, pero que preferiría unha versión punk. E fala de Fernando RQR, que é colaborador do Como que non, de Tresandí, que faga el esa... Buñol. Marca o Levante, Rocío. Marco Levante. Dicía que Decía o amigo Rocío Peregrino, Candal. lle Marco lanza, Levante, vale. lle lanza ese balón ao amigo, ao compañeiro Fernando RQR, que está con Tresandino, como que non, que fai versións, e que lle propón que faga el unha versión galega de Mándalle do Tresandí, Chacho. mándalle Tresandí os vídeos. Xa me vou poñer en contacto tanto con Fernando como con Carlos, e que para eles bueno, pois o novo tema que poden sacarno como que non, así que agora mesmo lle lo mando. Aí está. Iso que pasaba no Galicia en Goles hai 3 semanas. Primeiro, moi malo Alicante por meter gol cando estou saindo en Galicia en Goles. No, que que xa sobre podían todo esperar. porque lle metía un gol ao Depor feminino, iso era mira. peor aínda por riba. E nada, se temos prisa, eu recollo esa luva. Quero Sí? dicir antes de nada que o Chacho Coudet a tope con él. Pero que se parece... Sabías quen era? Sí, home, Vale. Chacho Coudet. Sí, home, sí. Claro, por favor. Primo de Chacho de apelido Coudet. Correcto, sí. Pero Vamos. a min eu xa dixen en Twitter fai unhas semanas que todo guai, pero se parece un pouco a Cañita Brava. Eso xa o dixen. Pero quen se parece un pouco? Chacho Coudet. Home, Fernando. Sí, ten moitas fotos así. Como Cañita Brava cantando. Como ten fotos, como? Vale. Como cane marinare. Ese rollo Aparte Cañita ti és Brava. moi seguidor de Cañita Eu Brava. son fan total. Sí, non me... No, Despois canto unha de... sobrecollido pola despois- imitación, polo xesto. Buah, pois non o sabe, pero é un dos Desculpe. mellores. Así como Capelán é o mellor imitador vivo de Alfonso Gagra, do anuncio do Ratibrón, Ademais que agora e agora xa o faz. Agora podo dicir que toquei teito no audiovisual galego Sí. imitando a Alfonso Agra nun anuncio de Ratibrón e de forma oficial. E cobrando algo? De bueno, forma oficial. Vale. De forma Non vos oficial. dades conta, pero pouquiño a pouco Fernando está construindo a Star is Born. Quero dicir, correcto, está construindo unha carreira musical. Sí, Mira, leva xa ten 4 anos. colocado No, a Tril. É que se ten non... fans. Se non remato na Panorama, que xa falei a semana pasada con... O target é a Panorama. O grupo Tania Veiga O sempre grupo pode ser Tania outra Veiga, opción, mellor, eh? ti vai Cuidado, collendo... A ver, despois un veña, rollo máis eu rápido. creo que un casting hoxe. Un par de cantantes masculinos como a ti e como a min viñanlle ben, Pues mira, oye. Pois mira. O 2021 Vou levantar, está aí a volta. Tania, vas a velo claro. Moi Sí, claro. xa verás. Bueno, vas velo claro ou non, cuidado, depende. Ah, por certo, que remato hoxe con vai bastante punk, non punk, pero un pouco punk. Non sei se me explico. Sí, como un libro aberto. Pero eu quero sempre vou as miñas raíces máis hip hop, máis negras e remato cun pouco de scat. Xa veredes, ides flipar. Precioso Unha todo. viaxe musical, Fernando ¿no? RQR. Ah, espera, que Punk ska. Punk Sí. ska. Bueno, Fernando RQR para o como que non, amigos, facendo a canción oficial do Chacho Coudet. Xa falaremos cos de Galicia en Goles e xa mandaremos isto. Dalle aí, Pini. Podes facer coro se credes, Ah, G. Embalaídos. O Chacho Coudet. Adestrador do Celta, novo, para quen non o saiba.
Embalaídos, Chacho Cudé. En los partidos, Chacho Cudé. Todos unidos, Chacho Cudé. Dalle, Chacho Cudé. Embalaídos todos, Chacho Cudé. En los partidos, Chacho Cudé. Todos unidos, Chacho Cudé. Dalle, Chacho Cudé. O Chacho é porteño de nacemento, por iso fala che con este acento. Xogou en Rosario e foi crecendo, chegou o River dende San Lorenzo, chegou o Celta como xogador, esperando gol, tira gambeta ou tira trallón, para paralo fai falta un batallón, moito talento e un par de animando como barras bárbaras, narran xogadas, tiran 1000 patadas mal dadas pola línea de cal. Cabalgaba, centrabas, robando balóns como Alibaba. A min se me parece a cañita brava, o digo sen mala baba. Chacho, non te pago o do whisky se o Celta palma. Toque, xogue, calidade, calma. Chacho Cudé, embalaídos, Chacho Cudé. En los partidos, Chacho Cudé. Dalle, Chacho Cudé, embalaídos, Chacho Cudé. En los partidos, Chacho Cudé. Todos unidos, Chacho Cudé. Dalle, Chacho Cudé. Ponme un 4-3-3. Ponme un 4-4-2. Ai por Deus que estrés. Candimos gañando e o partido se volve do revés. Mira ben o que faz. Xogadores que corren como flash, dando patadas que fan zas. Ponme diante a Iago Aspas. Pasa de rolda de prensa dos haters dun menda. Que entrenen como cans, non se sientan. Ese equipo peleón me representa. Que sintan Vigo, Galicia o Celta. Tamén digo vos algo, non hai tanto que contar dun adestrador. Dime conta facendo esta canción. Quedeime sin ideas en opcións. A ver en inglés. Chacho champion, Chacho champion, Chacho champion, Chacho champion, Chacho champion, Chacho champion, Chacho champion. E agora, manos e cabaleiros, para todos vos, RQR, en exclusiva, vai facer un scat, un freestyle do Chacho Cudet. Cudé, Cudé, Chacho Cudé, Chacho Cudé, embalaídos, Chacho Cudé, nos partidos, Chacho Cudé. Ahí está Fernando Reguerre en la casa. Vini en el plástico dando grasa. Corta Vini, corta así. Espectacular, un aplauso para Fernando Reguerre, amigos. Qué barbaridade. Un momento de arte concreto na Radio Galega. Isto solamente pasa neste programa. Que está todo moi ben, pero copioulle a biocanción a Pepe Capelán. Bueno, pero a ver, isto foi non quero sembrar polémica. Xa estamos metendo dedo na ferida. Non quero montar. Gústame abrir camiño para que outros veñan detrás. Eu Claro. abro unha senda. Eu aprendo vexo máis tanto. ben unha homenaxe que el me colla como referente. Eu aprendo Moi ben, tanto neste moi ben. programa, Sí. Pepe. É verdade. Bueno, xa que falamos de Pepe, Sí. temos tamén Sí, non me digas. temos tamén cousiñas para Pepe. Sí, Tamén. cuidado. É que aparte xa estamos, acaba de inaugurar Tania Beiras. Estás flipando, non? Estou flipando. Te imaginas, Isto- Tania, pues- isto no escenario A ver. do grupo Tania Beiras. É que eu, vamos, apostaría ahora mismo a contratarte para o 2021. Non sei se vamos a tocar, pero eu... Eu vou, Bueno, A tamén ver, che digo que el cobra dúas sesións, faiche 15, quer decir que el non está Aparte moi profesional. Está a panorama detrás del, que fixo un dueto aí con Uf. Fátima. Que que, logo teño que dicir, porque logo me atacan nas redes, que máis certo. aló de este comentario que podo facer, que fixen así un pouquiño a Abuela Pluma, que di aí. Abuela Pluma. Moi ben, Fernando, gustoume o tema. Penso que te defendes mellor no mundo do punk que no mundo da verbena. Sí, sí, mellor que outro día, ¿no? É un recordo, é unha lembranza e tamén un saúdo para toda a xente do pan que agora mesmo está xa pois facendo moitísimo Os pan a estas bolos, horas. están agora non estabades falando disto. facendo pan desde as 12 moitísimo. da noite. Imos coa sección de Pepe Capelán, imos co consultorio Capelán contesta, dai aí. Pepe, non quero eu tampouco meter presa, No, pero no. quedan poucos minutos para que sexa A unha! e temos que ir rematando. Vale, bueno, temos aquí o teléfono, o WhatsApp do programa.
Atendemos agora sí 24 horas, vale? Porque nada, acabouse a suscripción premium do Tinder, entón só atendemos o consultorio programa que é 604-029957. Están os muchachos de Silicon Valley poñendo agora o printer con número de teléfono. Mira, agora cambian a Porque cámara a e ti- están poñendo aquí. Ves? Vale, É que o que vale. teñen. A ti a frío do Tinder non te chega. Necesitas No, ter a premio eu porque... tiña... Bueno, son piratei unha cosa... igual, bueno, en fin. Que temos Oye, consultorio... por certo, que levas unha chaqueta de lo que tú digas do podcast de Ale Fidalgo, claro. que mandamos unha aperta grande que é amigo do programa Sí, tamén. e terá que vir un día de convidado. Sí, home, xa Igual. estivo connosco esta tempada, Pois pois mira, está agarramos. ateigado. Tuven que pedir tamén máis xigas a compañía telefónica. Normal. De que non collían. Non dá. Bueno, imos escoitar Sí. Adiante. consulta porque non temos tempo Dalle. e é moi interesante. Veña. Dalle aí, Pini. Hola Pepe, a ver, levo feitos tropecentos mil vídeos e ningún me sai ben, así que este vai como vai. Vale. Son Jenny, Jenny. mándoche este vídeo dende Trento, no norte de Italia, e a cuestión é a seguinte. Eu quero que ti me atopes unhas imaxes no archivo da TVG. É un reto. O sea, eu rétote a topar unhas imaxes precisas que agora che vou describir no archivo da TVG, visto que tú eres ormai a grande estrela do panorama Eso é verdade. galego, É verdade. pois Era combo tamén. estou segura que consigues Que son unhas atopalas. telas. Sí. As imaxes en cuestión son do especial de Noite Boa Sí. do Luar Sí. do ano 2004. De unha cera. Eu daquela tiña rastas, Sí. non tiña esta Xa. trenza Sí. preciosa. Ben. E Gracias a Dios. nun momento dado, nun momento da noite, Sí. un señor, este señor que canta así, con ricitos, bueno, Pavarotti. daquela tiña ricitos, Bisbal. daba así viravoltas, Bisbal, estas cousas, pois ese señor púxose de xeonllos a cantar diante miña. Eu nunca pasei tanta vergüenza na miña vida, pero ahora quero recuperar esas imaxes. Vale. Entón, eu pídoche, vamos a ver, eu este ano non vou poder ir a Galicia polo Nadal Polo por, que sea. por motivos obvios, non? Detallitos. Polo que Non sexa. vou poder estar no especial como que non. Entón, non sei, míralo como un regalo de Nadal para min, vale? Pois veña, pois nada, pois moitísimas gracias, que teñades boas festas, bon todo, que o 2021 de non ser mellor, pois polo menos que non sexa peor que o este. Tes razón. Veña, chao, piquiños. Un aplauso para Jennifer Dorf, que nos escoita, por certo, que é certo que sempre leva vendo a todos os especiais de fin de ano dende que comezamos a facelos hai 4 anos e certamente vive en Trento, Italia. Hoxe está saíndonos un programa moi internacional para que logo diga. E ademais unha rapaza con moito criterio o dicir que son unha estrela da tamén é certo, por favor, pero International Pepe. ¿Qué non pode- serei eu a que lle quite razón. O sea, si te imaginas que agora en Trento xa se está falando de min e todo. Porque É lá o que- mellor vai a mercar o pan e diríalle a panadeira, pois non sabes o que me pasou, Carmucha. Falando de pan, Carmuchini, diríalle. Carmando de pan, que canta moi ben punk, Fernando Requerre. Pepe Capelán, unha estrela de la televisión Pepe hispana. Capelán. Ha visto al Pepe, al Malizia, a noite onte. Allora, pois para que falen de min en Trento, en toda Italia, primeiro de todo Berlusconi, que me chame cando queira, Sí. que non hai problema, pero acepto o reto. Pois Recollemos mira. esa luva de conseguir esas imaxes de Jenny sendo arrebolada pola estela deslumbrante de David Bisbal, cantándolle para ela, pois sabe Dios que canción do disco Bulería, porque foi o que saiu nese Pero ano. Ave María, sería Ave Sí. María. De xeonllos, dixo, Púxose ¿no? de xeonllos, non? Ese año sería Que é un pon a cousa un balada, pouco, balada. é un pon a cousa un pouco de Dígale, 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 seguramente sería de dígale. despedida de Dígale. solteira un pouco, o ese momento de despedida de solteira bueno, que lle sí, metes, sí, ¿no? sí, bueno, non entramos en pero- detalles. pero- Balada cash, No, Jenny. é que Bisbal grita moitísimo cantar. Vou decir Canta que, moi altísimo. Querida Jenny, A ver. comprométome a intentar conseguir esas imaxes e facer un regalo para ti de Nadal e para que empeces ben o 2021. Bueno, E sí, grazas señor, iso é por verdade. seguir aí, Jenny. Bravo, Pepe. Imos darlle as grazas a Tana e a Beiras que está que estivo xe connosco, pero que vai estar connosco a vindeira semana. Imos xogar contigo a semana que ven. Atenta que temos moito Novedades. moitísimo. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Fran Rodríguez na dirección de contidos, Pepe Capelán, Fernando Requerre. Marchamos porque quedan, mira, case xa nada, escasos minutos para que dean
Pero non marchamos así como que non quere a cousa. Temos música en directo, como sempre, no Como que non, e hoxe imos disfrutar do primeiro single do último traballo de Martín Máez, que é Hábitat, ben acompañado por Cristian Navarro a guitarra, e imos escoitar aquí no Como que non na Radio Galega. Deixaos falar. Un forte aplauso para Martín Máez. ¡Bravo! Deixaos falar, que digan canto queiran, non os vou calar, que desterren o inferno a todas as almas. Deixaos falar, que inventen melodías, aplaudirei os bailes, santificarán as festas cos nosos desaires. Deixaos falar, que digan canto queiran, non serei do seu circo marioneta, non moverán os fíos esas loias, que inventen sobre min 10.000 condenas. Só meu delito é amar, bendito sexa, volvería a pelexar se ti esa guerra, pagarei coa miña morte se esa é a pena. Deixaos falar, que falen de ti e de mí, e de cobardes, ser verdugo do que non ten máis pecado que escoitar o corazón berrando por querer amar. Que digan canto queiran, non serei do seu circo marioneta, non moverán os fíos esas loias, que inventen sobre min 10.000 condenas. Só meu delito é amar, bendito sexa, volvería a pelexar se ti esa guerra, pagarei coa miña morte se esa é a pena. Que digan canto queiran, que vertan sobre nós as súas miserias, non conseguirán romper esta enteireza. Que digan canto queiran, non serei do seu circo marioneta, non moverán os fíos esas loias, que inventen sobre min 10.000 condenas. Se meu delito é amar, bendito sexa, volvería a pelexar se ti esa guerra, pagarei coa miña morte se esa é a pena. Deixaos falar, que falen de ti e de min, deixa que falen de ti e de min, deixa que falen de ti e de min.